agradecer a todos os que estades aquí, sobre todo veciños, amigos, que viveron con meus pais, con meus avós, xente moi cercana a eles. Para mí é máis especial que calquer discurso. Que os veciños que estamos aquí convivindo teña a lembranza despois de tantos anos deles, pois é a mellor ledicia de todas. Eles viviron sempre en galego, o seu traballo facíano en galego, entón que se reivindique, pois, é bonito. José Silvent, o noso maior titiriteiro, percorreu o país coa súa barraca de barriga verde, levando de feira en feira os seus monicreques, pero tamén a nosa lingua. Falecido en 1970 e soterrado na parroquia do Lérez, protagonizou este 2025 un dos días da restauración da memoria lingüística que promove o colectivo Galeguizar Galicia e agora será lembrado para sempre en galego. Os cemiterios, de alguma maneira, son o espello deformado da realidade dun país. Son espazos da memoria que son anómalos, porque non refliten a realidade. Os galegofalantes, mentre andaron paseando pola aldea e entraron no cemiterio a falar cos seus defuntos, que falaban en galego cos defuntos, cando morren, a lápida está en castelán. Vivimos nun país onde o galego é a lingua natural de moitísimas persoas, de moita xente. Porén, cando chega o momento da despedida, o momento de lembrarnos dos seres queridos, o galego desaparece. E aquí está esa pregunta clave que nos facemos sempre. Por qué? Porque se unha persoa viviu en galego, sentiu en galego, expresouse sempre en galego, de súpeto aparece lembrada en castelán nunha lápida ou nunha esquela? José Silvent ou Florencio, o Cego dos Vilares, son algúns dos referentes da nosa cultura que teñen dende hai pouco a súa lápida en galego, a través da campaña En Galego Agora e Sempre, que pretende mudar esa anomalía de que nos nosos cemiterios, os nosos espazos de lembranza, non reflictan a nosa vida nin a nosa realidade. Se non hai lápidas, epitafios en galego, é que aquí non morren galeguistas. Claro, iso é falso, verdad? De raíz, falso. Non. O que non hai é autenticidade na profesión da galeguidade. Podían ser galeguistas algúns, pero na súa familia non fixeron pedagogía. E cando morreu, a familia, que estaba noutra atmósfera, pagoulles con un epitafio en castelán. Iban a facer homenaxes a Manuel Murguía, moitos nacionalistas no Campo Santo de San Amaro, alá arriba na Coruña. E o sartego estaba abandonado con ervas e unha cruz en castelán que lle puxeran os seus fillos. Tus hijos, menganito, zutanito, ovillo, tal e cual. Hasta que nós decidimos que aquelo era propiedade do Concello da Coruña e aquelo había que galeguizalo porque Manuel Murguía foi o pai do nacionalismo. A primeira intervención data xa de 1989 en Redondela, máis de 25 anos de traballo do que coñecemos como a iniciativa En Galego Agora e Sempre. Collendo mao dun verso de Cabanillas, do poema aquel agora, en galego, agora e sempre, fixemos un eslogan. Pero, para concretalo máis, dixemos, vamos institucionalizar o día da restauración da memoria lingüística. Restaurar o que está mal, poñendo o chamamento a que as familias que van a limpar o día onde defunto a sepultura, poñer flores, a mellor homenaxe que lle podían facer era cambiarlle a lápida. Temos que, como pobo, ser consecuentes con a nosa lingua e con a nosa cultura. Se non pasa o que levamos visto durante xeracións, non? Pois que moitísimas persoas, galegofalantes, a inmensa maioría, son despedidos
dígase pois polas súas propias últimas vontades, nos oficios funerarios, religiosos ou civis que se lle renden, nas propias esquelas, logo a perpetuidade pois nas súas lápidas que nos lo recordan. Pois esa cultura que en Galicia, por outro lado, está tan arraigada e tan naturalizada nalgúns ámbitos, o que nos sorprende é como se fai maioritariamente castelán. Esta campaña pretende incidir aí. É unha parte importante da nosa sociedade, é unha parte, como digo, tamén na que hai que operar con unha sensibilidade, se cabe, especial. Hai que tela para calquera campaña de normalización lingüística, pero, como todo mundo pode entender, para este ámbito hai que facelo dunha forma que nos dea pé a impregnar na sociedade, falando con funerarias, cos notarios que preparan os testamentos, coas empresas incluso aseguradoras, cos sacerdotes, coas familias, e en realidade outra vez o mesmo, con todos nós, en realidade é unha cuestión social. Estimulando dese xeito a defensa do legado máis prezado que vos podo deixar, a lingua galega. Como nos din dende Galeguizar Galicia, con esta campaña de sensibilización, preparémonos tamén para marchar deixando para os nosos devanceiros e devanceiras en herdanza a nosa lingua. Chegado o momento de dormir fora da casa para sempre, pídovos que todos aqueles actos que se realicen para recordarme sexan feitos en galego, deixando así constancia inequívoca da miña verdadeira identidade.